Hola, moi bons días, José Antonio Cascudo. Bos días. Estamos aquí contigo. Hoxe quería preguntarte como entras no proxecto Vikingland de Xurxo Chirro, onde te encargaste da supervisión e cal foi a tua función exactamente no filme. Bueno, entrei no proxecto de Xurxo pois cando pouco despois de comenzar a recopilar esas imaxes no seu entorno, realmente estaba na casa dos seus pais cando atopou, digamos, unhas cintas en VHS que as pasou a DVD sin saber exactamente o que contiñan. Empezou a falar dese material, pouco a pouco, según el ia facendo versións da montaxe, pois, digamos que eu iba dando algunha apreciación ou cousa que vira, pois, que podía mellorar, ou, foi máis ou menos iso. Foi un traballo non reglado, digamos, de dicir, mira, vas a ver estas imaxes, vas me dar a túa opinión, sino unha cousa espontánea, digamos. E a ti interesache como espectador toda esta ola de creadores que se agruparon baixo a etiqueta do cinema galego? Eres espectador ou fan desto? Sí, eu coñezo un pouco desde fora, coñezo cousas que se fixeron, por exemplo, o de Xurxo, pois eu creo que é unha das obras máis importantes deste movimento, porque, sobre todo, ademais de ter ese carácter experimental, entre aspas, tamén creo que ten detrás un relato moi interesante sobre o que é a emigración, sobre o que é o carácter identitario galego, non? E outros autores, claro, que me interesan, son xente próxima, algúns os coñezo, a verdade é que me parece un momento interesante. E cales onde dirías que veñen as influencias máis claras deste movimento? Bueno, eso tampouco creo que sexa eu que o teña que decir, non? Non sei exactamente os parámetros nos que se move. É xente nova, xente que traballa sobre todo con documental, con aspectos como a natureza, como, pois, que experimenta un pouco a imaxe, que vai máis alá do que o propio concepto do cinema como algo, pois, fixo. Eu creo que de algún xeito nos beneficiamos todos os creadores, os que pertencen ao novo cinema galego, que están baixo esa etiqueta, absolutamente os demais, non? Os que estamos aí un pouco fora visto. Crees que a ti, en certo modo, na túa actividade creadora, te influiu de algún modo? Por exemplo, neste proxecto Nimbos, no que tú creaches unha peza sobre unha figura que coñeces tamén, como Xosé María de Castro. Pois, non sei hasta que punto, pero todo o que ves realmente te influe, non? Porque son cousas que non só ves como espectador, sino que tentas de analizalas un pouco desde o punto de vista, digamos, de alguén que está inmerso na actividade cinematográfica. Non sei hasta que punto se podería decir cal sería o nivel de influencia que tivo, pero, supoño que sí. De algún xeito soterrado ou subconsciente, seguro que sí. E como foi a tua experiencia sendo un dos máis de 20 realizadores que participaron neste proxecto Nimbos auspiciado por Martin Public? A miña experiencia foi positiva, non? Creo que é un proxecto novidoso, non? A partir de esas pezas, deses poemas de Díaz Castro, pois que diferentes persoas con un nivel de coñecemento do autor ou da súa poesía diferente, pois fose interpretando ou reinterpretando a súa obra. A verdade é que, no meu caso, utilicei unhas imaxes que se quedaron fora do documental do Instante Eterno, que eran unhas imaxes da casa de Díaz Castro, do interior da casa, que por motivos, digamos, non sei se chamarlle morais ou algo así, non foron no documental, non? Porque nese momento estaba a piques de cumprirse, cando estreamos o Instante Eterno, estaba a piques de cumprirse o centenario de Díaz Castro, e a estrea era Linguitiriz, no concello onde naceu ele, onde son originario eu. Creíamos que utilizar esas imaxes do interior dunha casa que ten unhas connotacións xa, digamos, de crítica, xa social, un pouco, se salía un pouco do que era a idea principal, que era, pois, divulgar a obra de Díaz Castro. Entón, o que fixen no proxecto Nimbos foi
coller esas imaxes que realmente se desbotaron do documental, xunto con Rubén Vizcaíno, que é o músico co que traballo, pois compoñer un pouco esa herexía visual, digamos, sobre Díaz Castro, sobre a súa casa, sobre poesía, sobre o rural galego, unha cosa que vai todo xundido. A razón un pouco pola que, non sei as razóns polas que xurdiu este documental, pero un pouco puido ser pola necesidade de reivindicar unha figura importante nas letras galegas que realmente apenas é coñecido, apenas hai información sobre ele. Sí, o documental xurdeu a partir de, falando con Alfonso Blanco, que é o coordinador da Asociación Cultural Xermolos, que foi o amigo da alma de Díaz Castro nos últimos anos da súa vida. Alfonso era o que tiña todo o legado de Díaz Castro, todas as súas obras que permaneceron inéditas ata hai uns meses, imaxes, case todo o patrimonio de Díaz Castro conservaba el. Vimos xa, isto era no 2011, que era unha figura, como te dicías, descoñecida, e unha figura moi valiosa dentro do que é a poesía, a literatura galega, en concreto da poesía, non? Esa obra, Nimbos, digamos que non só é un libro de poesía, sino é un pouco a voz dos humildes, non? De retratar as condicións de vida do rural galego, da súa infancia, do seu, a paisaxe, a súa lingua, é un conglomerado de cousas. Entón nos parecía, pois, de realmente facer ese documental era pois un acto de xustiza. Precisamente no blog Acto de Primavera dicían que pese a só ter este libro publicado, Nimbos, que consideraban un fito da creación literaria do século XX. Entón, por que estivo tan infravalorado este autor e este libro ata agora? É unha pregunta complexa, pero eu creo que en gran medida foi o culpable foi o propio Díaz Castro, non? Porque Díaz Castro era un autor, unha persoa, digamos, moi tímido, unha persoa que era patolóxicamente tímido, non? E non adoitaba nunca falar dele, incluso, eu sempre digo tamén que a veces non o entendemos no noso tempo, porque era unha persoa sen ego, totalmente. Incluso os seus veciños, xente moi achegada a él, incluso no seu ámbito familiar, eso de que era poeta, pois case non o entendían, non? Logo, pola distancia, o seu afastamento con respecto a Galicia, non? El viviu durante gran parte da súa vida en Madrid, un pouco arredouse da cultura galega, destos, digamos, do que se movía aquí, tampouco era tanto, pero sobre todo o tempo que pasou, que só escribira unha obra tamén. Escribiu unha obra por propia vontade, non foi porque non puidese escribir máis, puidera ter feito, pero el creo que consideraba que eses 32 poemas que bastaban. De feito, é unha antoloxía de toda a súa obra. El escolleu o que pensaba que era digno de ser publicado. É difícil na actualidade un pouco atopar un artista sen ego, algo que choca un pouco, non? Sí, a verdade é que, claro, que cando estaba no proceso de investigación e de rodaxe, había cosas que me era complicado entender dele, de como, eso, un pouco que ninguén sabía casi que era un poeta, non? Que era... E finalmente, pois, pensei, pero claro, estamos mirando desde a nosa perspectiva de persoas do século XXI, que estamos constantemente rodeados de información, rodeados de cámaras que che poñen o teu nome aí en Google e salen, pois, 50 ou 200 ou 300.000 referencias a ti. Entón era unha persoa que se aillou, que el tamén tiña grandes cargas familiares, non? E sobre todo que se refuxiou no sentido, digamos, negativo neste caso, porque foi o que o arredou un pouco de escribir na súa profesión, que era traductor. Refuxiouse no seu traballo, que traballaba en institucións vencelladas a, Instituto de Investigacións Científicas en Madrid e outras, e por as cargas familiares de noite tiña que seguir facía traduccións literarias, entón absorbíalle todo o tempo e por iso, non sei, e o seu carácter, sobre todo, o seu carácter era un carácter pois que odiaba, detestaba que estar no centro dos focos. E falando xa da túa propia obra, que nos podes contar como nos escribirías este traballo de carácter experimental, La Deiña número 1? Pois iso foi
foi un traballo que realicé hai bastante tempo, non sei en que ano, quizás fora polo 2006, 2007 ou algo así. Bueno, unha curtametraxe pois moi pequena que fixe, bueno, naquele tempo estaba así bastante influído por Pelekian, por un cineasta soviético. Quise facer algo pois dese tipo, non? Un pouco xogando coas imaxes, co son, pero de xeito, bueno, un pouco visto desde a perspectiva de agora, así como, digamos, que podría catalogar como un divertimento, non é nada trascendental ni nada prostro. Xa que falábamos antes das letras galegas, parece oportuno que opinas sobre a polémica que se xerou este ano coa elección de Filgueira Valverde para o ano que ven? Pois, se che digo a verdade, non teño opinión sobre esa cuestión, porque non coñezo a obra de Filgueira Valverde. Se me preguntaras de Díaz Castro, diríache que sí, que merece totalmente. Pero Filgueira non sei o que... Creo que foi unha persoa, bueno, creo, seguro que foi unha persoa importante no contexto da cultura galega, pero a mí non me gusta enxuiciar as persoas polos seus comportamentos persoais, pola súa ideoloxía. Entón, eu creo que si ten merecementos, que sempre hai algúns que teñen máis, outros menos, pero que non se pode vetar a ninguén polo seu carácter ideolóxico. Estando seguramente nas antípodas da miña ideoloxía, eu creo que hai que respetar esa decisión, se é que é merecente coa súa obra literaria ou divulgadora da cultura galega. En que momento comenzaches a escribir, cando te das conta de que queres que esta sexa a túa vocación? Pois eu escribín desde sempre, non? Escribín e lín, pareceme que a lectura e a escritura que son como as dúas partes dunha mesma moeda, non? Escribín sempre relatos, bueno, típico na escola. Empecé a escribir poesía xa, bueno, na adolescencia e tal, gustaba moito ler autores de diversa procedencia. Digamos que, bueno, dai pasei tamén, a verdade é que practiquei casi toda a escritura un pouco de xeito amateur, non? Digamos que foi un proceso de aprendizaxe, non? Hasta que, bueno, empecé a gañar un pouco a vida con isto. Bueno, supoño que lerás en milleiros de cousas, pero poderías nomear cales dirías que son os referentes das túas escritas, non as que estes máis presentes? Pois leo, sobre todo, poesía, non? Lin sempre moita poesía e gustan autores que me parecen honestos, non? Consigo mesmo e co mundo que o rodea. A Díaz Castro, por exemplo, que xa que estamos o podemos citar, pero outros poetas como Alejandra Pizarnik ou César Vallejo, Leopoldo María Panero, un pouco autores que están no límite, non? No límite da poesía, no límite da temática e tamén un pouco no límite da forma poética. Son os que máis podo dicir que empatizo con eles. Pero logo, pois, en novela, pois, gústame toda a novela realista, os rusos, autores actuais tamén, sobre todo as narradoras ou as narradoras norteamericanas, ou... Como cales? Pois... acaba de irse agora... Narradoras norteamericanas. Si, caso McCullers ou o caso desta escritora, pois agora o de Sureña de... non recordo agora mesmo. Que é unha gran escritora de relatos do sur, que mostra que era unha persoa, ademais, digamos, que tiña como unha tara física, bueno, unha enfermidade, non recordo exactamente cal, e que reflexa moi ben a súa, a ver se me acordo ao longo da entrevista, reflexa moi ben o que é un pouco os seus problemas, non, de adaptación ao medio, non? Tamén ti estudaches dúas carreiras ben distintas, ainda que con puntos en común, como Historia de Arte e Comunicación Audiovisual. Por que tomaches a decisión de estudalas e se alguna delas te influíron nos teus traballos e proxectos posteriores? Pois eu estudei
en principio historia da arte porque me parecía que así podía abranguer un pouco, digamos que todas as disciplinas artísticas, desde o que é a propia arte, bueno, pintura, escultura, etc., arquitectura, e logo outras tan esenciais como son a música, como é o cinema, como é a arqueoloxía, e comunicación audiovisual veo un pouco dado tamén por iso, non? Un pouco profundizar sobre o, digamos, sobre o cinema, sobre todo, sobre a imaxe. Me parecía que era, no tempo no que vivimos, pois que era importantísimo coñecer non só esa linguaxe cinematográfica, sino todas as que se xeraron ao seu redor, como é a linguaxe televisiva, ou como é, bueno, que agora todo relacionado coas tecnoloxías digitais, as narrativas transmedia, etc. Entón, pareceronme que eran dous bons complementos, non? Un pouco para... Porque, claro, a universidade a veces non te sirve para nada, a veces tens que desaprender o que aprendes, pero sobre todo obrigate a ter unha disciplina, obrigate a pasar por todo, prácticamente. Bueno, quedabas falando de que o que te interesa igualmente as narrativas transmedias, de cousas como a narración televisiva, precisamente no teu blog, falabas sobre un artigo sobre a serie True Love da BBC do ano 2012, que era unha serie na que dicías que exploraba un pouco o amor desde unha perspectiva complexa das relacións íntimas dos personaxes. Que nos poderías así contar da serie alguén que non a vira, para recomendar? De True Love? Sí. Pois recomendaría ya, porque é unha serie ademais moi curtiña, agora mesmo non sei se ten 6 capítulos ou 7 ou 8, non recordo exactamente. É unha serie pois que en capítulos de media hora, que son moi curtos, ou incluso algo menos, tamén che dá unhas pinceladas sobre o que é o amor, sobre os diferentes aspectos do amor, que é algo que me interesa, esas relacións afectivas, como se relacionan as persoas, me parece, está moi ben feita, que é o selo ese da ficción televisiva inglesa, non? Que ves realmente un traballo estético detrás que poden ser a calquer espectador. Logo ten uns actores tamén bastante competentes. Eres tamén máis seguidor de algunhas outras series británicas ou norteamericanas? Sí, en xeral son bastante consumidor de ficción televisiva americana e inglesa tamén. Bueno, en xeral gustame case todo o que chega aquí, bueno, todo, digamos, o que son as series máis interesantes, non? Hai algún exemplo de series que a xente lle encanta e que a mí non me chegaron a convencer o todo, como son o Soprano, pero en xeral sí que me interesa todo ese movimento da eclosión deste fenómeno televisivo nas últimas décadas. Tamén falabas de Black Mirror, que é outra serie que te interesou moito. Me interesou moito a relación que facías co texto de Manuel Castells de Comunicación e Poder. Poderíamos incluso considerar o Black Mirror como unha especie de chamada de atención ou representación da sociedade política que se está configurando na actualidade. Sí, por suposto. Que Black Mirror digamos que é unha serie que está explorando non o futuro, sino o presente, non? O que está sucedendo xa. Supoño que te refires sobre todo, bueno, hai 2 capítulos, creo, recordar, de Black Mirror, que é o primeiro, que non me lembro dos títulos, é o do... non sei que, o do boneco este que se presenta ás eleccións. Sí. É o primeiro do porco, non? Vamos a desvelar máis. Por suposto que sí, creo que o que sucede en Black Mirror realmente podemos xa poñer no que é a realidade, non? A nos afecta, afectou en Italia, por exemplo, Beppe Grillo, pois é un exemplo onde non era un boneco, nin unha persona de carne e oso, pero estes movimentos contestatarios da xente que a veces xorden de xeito espontáneo, temos o exemplo aquí tamén das últimas eleccións con Podemos, que foi unha eclosión aí prácticamente da nada. E a Primavera Árabe e o 15M, claro, todos estes. por suposto, eso. Aí xa, bueno, son outras connotacións, non? Unhas connotacións máis desde outra perspectiva, non é unha democracia como entendemos aquí, son democracias diferentes, ou si ali, non sei se ali se consideran democracias, pero que sí é evidente que estes movimentos pois se poden levar a países enteiros por diante ou a sistemas políticos, como podería suceder aquí. Pois a verdade é que os nosos políticos
non fan o seu traballo, o fan mal, só benefician os seus propios intereses, entón a xente chega un momento en que explota, e agora ten danse as condicións necesarias, con todo un acceso á información pois case instantáneo, e podería suceder o que vaticina un pouco Castells, non? Que outra sociedade pode vivir, e que, digamos, que o cidadán sería o que tivese o poder, non? Pero sempre con esas segundas lecturas de que, bueno, o cidadán que ostenta o poder despois se volve a convertir, digamos, no mesmo político que o anterior, pero, bueno, temos que seguir andando e vendo, bueno, a evolución dos acontecementos. Desde logo, en Black Mirror o que si ten é que non é que prediga o futuro, sino que xa está metendo o dedo na chaga do presente. Entón, crees que usan unha especie de metáfora futurista para falar en realidade máis o presente que o futuro? Sí, eu creo que están falando do presente, do que sucede. É como o capítulo que abre a segunda temporada, que tampouco recordo o título, sobre esta muller que lle morre o seu marido e que, bueno, que compra pois non vamos a contar máis, pero que está un pouco, claro, que o internet e todas as tecnoloxías digitais afectan a política, como decíamos antes, pero tamén a vida persoal das persoas, o amor, a todo en xeral. Aí temos, bueno, tamén as que só fai falta salir á rúa, ou xa o mellor non, porque está chovendo, pero un día ves a xente paseando e van cos móviles así como autómatas, non? Imos todos, sí. Ou imos, sí. Creo que o presente o que nos está nestes momentos, pois, digamos que mancando, non? Black Mirror, pois, dá xusto no cravo. Ti és pesimista con respecto ao futuro da sociedade? Tes unha visión bastante negra do que nos agarda? Pois, me custa dir moi positivo en todos os aspectos. Creo que fascíname moito, pois moitas cousas da sociedade e do ser humano, non? Pareceme, por exemplo, que teñamos un presidente que sexa un presunto corrupto e que pase prácticamente pois así desapercibido, non? Cando nunha sociedade realmente pois ben construída, pois non duraría ni 5 minutos, non sei, porque ademais de ser unha persoa honrada, hai que parecelo tamén, en certo sentido. Ou hai unha cousa tamén que me sucede varias veces, de persoas que están criticando os inmigrantes e acto seguido pois loan os emigrantes aquí que marcharon a outro país e que a buscar o pan, non? Son conflitos que a xente ten interiorizado na súa cabeza, que non cambiaremos, somos seres humanos, pero para ben e para mal, non? Hai estas mesmas persoas, pois poden comportarse de xeito heroico por iso eu sempre son optimista co ser humano, sempre pode dar o mellor de si mismo, e tamén o peor. E volvendo ao tema da ficción televisiva, estás vendo agora algunha cousa nova, algo que te sorprendeu últimamente? Pois estes últimos días a verdade é que estuve un pouco desconectado. Vin esta serie, bueno, que estou pola segunda tempada da Orange is the New Black, que é sobre unhas presidiarias, que me pareceu, bueno, bastante interesante, a pesar de que non me... non sei, hai momentos que non me transmite veracidade, digamos, que creo que está baseado en un feito real, pero bueno, escapase un pouco a veces das mans, digamos. É tamén unha serie francesa moi interesante, que Les Revenants, ou Les Revenants, non sei como se pronuncia, que é sobre xente, bueno, resucitada, non? Entre aspas. A pesar de non me gustar o xénero fantástico, non sei como calificalo, pois sí que me parece unha serie perturbadora, realmente perturbadora, e moi ben construída, moi ben feita. Perturbadora no bo sentido, non? Sí, bueno, no sentido de que hai que estar acompañado cando a ves case, porque resucitados e mortos vivientes, pero bueno, está, non sei se a vistes vos, pero non son
como se chaman estes que... Zombi. Os zombies, non son zombies, son... Sí, son persoas normais que mortos se volven... Tampouco hai que contar moito, pero Sí. a verdade é que é moi recomendable. Nunca te plantexaches a idea de intentar escribir un guión de cine, de traspasarte a ese medio? Sí, teño varios guións escritos. Realmente a escritura de guión en min xurdeu por un déficit que teño da escritura da narrativa, non? Pensaba que empecé a escribir cousas e vía que non progresaba nos conflitos, entón creo que como son moi visual, que todo o que escribo teño que estar vendo case ao mesmo tempo, creo que o guión pois é unha das facetas que me gustaría explorar, que estou explorando, de feito estou aprendendo, digamos. Tamén, falando do cine, traballaches sobre a figura de Alexander Sokurov, fixeches no 2008 unha especie de ciclo sobre el no CEGAP. Bueno, interésame moito esta película, El arca rusa, 96 minutos en plano secuencia, realmente unha película interesante, máis alá de ser unha proeza técnica. Sí, é unha película interesante, digamos que xa no propio simbolismo da expresión, a arca rusa, como recoller todos eses momentos da historia, non da historia, pois neste caso rusa, tamén soviética, levalos pois a un lugar, digamos, o lugar por antonomasia da arte rusa, que é o Hermitage, non? Recoller toda esa tradición, non só rusa, sino toda a tradición da arte occidental que hai aí, e mostrar un pouco pois os vaivéns da historia desde ese punto de vista, non? Das propias obras de arte. En canto á proeza técnica que dicías ti, pois sí, a verdade é que Sokurov estuvo, creo que como medio ano ou algo así, facendo ensaios, porque realmente é un despliegue impresionante de medios e movimento de masas, e realmente sí que é unha proeza. É unha película moi completa porque aúna o que é esa técnica, a estética e tamén o, digamos, o continente, digamos, filosófico e cultural que hai detrás.